Con outra voz, con Félix Jorquera, sábado e domingo, de 10 a 14 horas. Radio Voz. Seguimos Con outra voz en Radio Voz, con Cartas na escuridade. O noso convidado Lois Pérez conquistou o 6º premio María Victoria Moreno de Literatura Xuvenil. Lois, que tal? Bo día. Hola, bo día, moi ben, Félix, que tal? Antes de nada, por fin a literatura xuvenil en Galicia está collendo pois o prestixio que merece, non? Bueno, eu creo que máis que collelo, que eu creo que xa o tiña, non? Porque temos xa unha importante trayectoria de autoras e autores. Bueno, podemos pensar nos primeiros e primeiras como o que se deben chamar a xeración Lamote, como Fina Casal de Rei, o noso querido Paco Martín, coas das cousas de Ramón Lamote, ou Xavier do Campo, moitas e moitos outros, Agustín Fernández Paz, por suposto, e despois, bueno, que si hai, é certo, nos últimos tempos, pois unha eclosión nomeadamente de autoras, non? De Andrea Maceiras a Ledicia Costas, por suposto, o Antía Yáñez, Iria Misa, María Reimóndez, que aínda que non só transita pola Lix. Bueno, e eu, pois, sigo un pouco modestamente, pois, un camiño que xa outras e outros andaron antes que a min, non? É difícil escribir para os rapaces, para as rapazas. Ti és docente, supoño que eso axuda, non? Sí, ademais de docente, pois, bueno, son pai, entón, digamos que esa circunstancia, bueno, temos certo privilexio no sentido de que temos acceso a pensamentos, a voces infantís e xuvenís que non todo o mundo mellor ten ese acceso, non? Ou ten o máis difícil. Entón, nese sentido, sí que de axuda, porque estar en contacto con co mundo da escola, co mundo da mocidade, bueno, facilita en certos aspectos o traballo literario posterior, non? De que vai Cartas na escuridade? Bueno, pois Cartas na escuridade é unha historia enfocada ao público xuvenil, é unha historia coral que, bueno, se ubica en varios escenarios. Un deles é o Mundial de Qatar, pero non é, digamos, o plano estelar, o primeiro plano dese mundo do fútbol e do macronegocio que hai alrededor, senón que se ocupa da súa zona de sombra, que son as traballadoras e traballadores, bueno, africanos, non só catarís, que chegados desde distintas xeografías en situacións absolutamente infames e terribles e que van casi na súa condición de escravos do capital, pois van a traballar aló. E doutra banda, pois hai tamén unha irmá e un irmán que foron nenas e nenos soldados no seu país de orixe, no Sudán, e logo tamén hai humor, pero basicamente é unha aventura, non? Ainda que ten estas temáticas, basicamente é unha aventura concibida e é un libro que creo que ten esperanza, que ten luz, que está concibida para entreter, para, bueno, profundar en algúns destes aspectos, pero sobre todo para divertirse a través da lectura e das vivencias destas rapazas e rapaces que se van a encontrar por diferentes camiños, pois nun evento desta magnitude como é o último Mundial de Fútbol, non? Bueno, usas pois o fútbol como, digamos, acceso para que a xente moza pois poda ter unha maior capacidade de entendimento, incluso de achegamento a escrita, Lois. Sí, o fútbol é un reclamo que, por suposto, pode facilitar ben tratado o achegamento á experiencia lectora, e a partir de aí, pois realmente o que busco é un exercicio literario en toda regla, e na que as tramas, o suspense, os sentimentos, os pensamentos dos protagonistas
pois lle vayan modelando as historias que se van a ir entrecruzando, e de algún xeito está pensada ou esa era a miña intención, bueno, atraer moito a curiosidade do público lector, non? Para que gocen co libro, para que o recomenden, para que lles faga pensar nas súas propias cousas, en definitiva, pois eso, evadirse tamén da propia realidade e ao mesmo tempo tomar conciencia dela, non? Quen edita Cartas na Escuridade? Bueno, pois está editado por Cuarto de Inverno, que é unha editorial de Pontevedra, liderada por Andrea Fajardo, e, bueno, é unha edición que cuidan moito as súas edicións, as súas obras, e, bueno, pois estou satisfeito que de ter a oportunidade de debutar con eles, neste caso a través deste premio que é convocado polo Concello de Pontevedra. E agora, pois, vamos a presentalo xa en breve no Culturgal, en cuestión de menos de 2 semanas, e, bueno, intentar achegalo ás lectoras e os lectores. Cando decimos é un libro de literatura juvenil, isto non implica que este prohibido para os maduros, non? Non, hai unha máxima que non sei, bueno, que ten de certo, pero realmente existe, que unha boa obra de literatura infantil ou juvenil é aquela que admite ser lida tamén polos adultos, non? Por nós. Entón, bueno, eu creo que sí que, a pesar de que está orientada a un público potencial juvenil, eu creo que sí que admite, como admitía a Gruta da Torre ou a Tribo do Mar, as obras precedentes, pois admite unha lectura por parte dos adultos que creo que lles pode tamén entreter e, bueno, e poñerse en contacto con unha serie de cousas, non? Os tesorunos son lectores e se é así, son críticos contigo, Lois? Bueno, sí, o que pasa é que teño unha crítica, unhos críticos bastante favorables, bastante xenerosos, e ata ahora, pois sempre sexa unha obra ou outra, hasta ahora tive moita sorte co seu parecer, co seu criterio, non? E, bueno, e de outra banda é o que me anima tamén a perseverar nesta labor incerta de escribir, porque danche moitísimas pistas o encontro non só co alumnado, sino en dúcias de centros educativos, de colexios, de institutos, os encontros literarios co alumnado. Pois a verdade é que che descubren moitísimas cousas da túa escrita, da túa obra, dos libros que a ti nin se che ocorrería, non? Entón son pistas que te poñen nun camiño e que che facilitan continuar escribindo. Bueno, pois está moi ben explicado. Xa están nas librerías Cartas na Escuridade, o libro co que o noso convidado Lois Pérez conquistou o 6º premio María Victoria Moreno de Literatura Juvenil. Grazas por estar connosco e parabéns. Moitísimas grazas, Félix, a ti sempre, a vos, unha aperta grande. Pon a punto tus defensas. Propolvit Defense es un complemento alimenticio que contiene reishi, vitamina B6, calostro, propóleo, jalea real y shiitake. Propolvit Defense se toma una vez al día en cómodos viales para beber. Pide Propolvit Defense de Laboratorios Marnis en herbolarios, farmacias y parafarmacias. Más información en marnis.com. En Grupo CLN coidamos dos espazos de todos para todos. Traballamos cada día para que os edificios públicos da Coruña estean limpos.